A Plataforma en Defensa da Sanidade do Carballiño entregas 8.541 firmas recollidas para a mellora da pediatría. O arqueólogo e museólogo Felipe Senén abrirá os actos polo 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios. O asilo do Carballiño celebra o centenario de Aurora Paz rodeada de compañeiros e tamén de autoridades. O tradicional Belén de Maside, adicado este ano á feira do Carballiño, poderá desfrutarse ata o día 7. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando de sanidade. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Carballiño entregou hoxe no rexistro municipal as 8.541 firmas recollidas defendendo a pediatría e pedindo á Consellería de Sanidade melloras neste servizo e máis persoal dado o precario que está actualmente. Falamos hoxe cos seus membros que tamén nos anunciaron unha nova concentración para o día 14 de xaneiro. A Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública do Carballiño fixo entrega no rexistro do Concello das firmas recollidas para pedir á Consellería de Sanidade un servizo de pediatría digno. En total, conseguiron o apoio de 8.541 persoas que deixaron a súa firma en tan só un mes. Tamén, con esta entrega, pedirán unha instancia para reunirse co Conselleiro de Sanidade. Temos 8.541 persoas, almas, que puxeron o seu DNI e a súa firma para restablecer o servicio de pediatría no Carballiño. Estamos moi, moi, moi agradecidos. Isto é unha cousa en común, é unha loita en común, non é nosa. Nós somos únicamente unhas persoas que levamos a cabo a acción. Pero estamos moi, moi agradecidos. Vamos presentar agora en rexistro para que chegue a todos os medios que fagan falta. Neste caso vai ser a Consellería de Sanidade. En primeiro lugar, a Consellería de Sanidade. Farémolo chegar á Valedora do Pobo e a donde sexa necesario. Para o vindeiro día 14, convocaron unha nova concentración, deste xeito en forma de cacerolada, para ser escoitados en toda Galicia. Consideran que as solucións que están dando dende Sanidade son parches que non arranxan o servizo deficitario co que contan actualmente e seguirán loitando. Sí, vai ser unha cacerolada porque, bueno, da outra vez foi máis silenciosa e desta vez queremos que, para que se nos escoite, non só no Carballiño, senón que na provincia de Ourense, en todo Galicia, pois para que sepan que temos un servicio que cada vez máis precario. Tanto a nivel de pediatría como a nivel da atención primaria en xeral, pero bueno, a nosa loita principal é a pediatría, pero o desmantelamento é xeral da atención primaria. Temporalmente puxéronos unha puericultora tamén ata marzo, algo temporal. Bueno, as fechas son bastante significativas de que sea ata marzo. É un parche que supoño que é para intentar calmar a situación, pero non nos serve porque é simplemente hasta marzo. Despois non sabemos se imos seguir tendo dous, un, ningún, e entonces pois imos seguir, non quedamos sentados esperando a que chegue marzo porque non sabemos o que vai seguir. Incluso en Nadal pois estuvemos sin ningún, é dicir que a maioría dos nenos cativos que enfermaban en Nadal tiñan que ir a urxencias pediátricas en Ourense co colapso que iso supón en pleno pico da gripe, do COVID e todas estas cousas que houve no Nadal. Bueno, eu creo que é un problema do sistema primario, é dicir que da atención primaria, que é un desmantelamento que se está vendo non só aquí en todo Galiza. Bueno, convocamos a todo o país para que pode asistir a esta movilización. Eu creo que é simbólica, todos que a cacerolas, o 14 de xaneiro, ás 12:30 da mañá, pois no na Pista Roxa, na Plaza do Emigrante, e acabaremos pois onde é o problema, que é no Centro de Saúde.
E falamos agora de cultura. Como xa saben, este ano, concretamente o vindeiro día 8, cúmprese o 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios, arquitecto da Igrexa da Veracruz. Así no Carballiño teñen programada unha actividade especial que comezará precisamente ese día 8, cunha conferencia do arqueólogo e museólogo Felipe Senén. Haberá moitos máis actos que coñeceremos nos vindeiros días. O próximo luns, día 8, cúmprese o 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios. Coincidindo con esta efeméride, o Centro de Estudos Chamoso Lamas e o Concello do Carballiño teñen programada ás 8:30 da tarde na Casa da Cultura unha conferencia baixo nome de A Veracruz do Carballiño, testamento arquitectónico de Palacios, da man do carballiñés Felipe Senén. O acto enmárcase dentro do programa que elabora o Concello para resaltar este aniversario, que diversas institucións e entidades conmemoran co lema 2024, ano de Antonio Palacios. O programa que ultima área de cultura do Concello do Carballiño con máis actos continuará e se anunciarán nos próximos días, nos que colaborarán o Centro de Estudos Chamoso Lamas e o Instituto de Estudos Carballiñeses. Unos meses vimos traballando un pouco pois, en unha programación especial debido pois, a ese carácter que sempre cobran pois, eses aniversarios que fan pois, cunha figura como é Antonio Palacios pois, xa reconocida que pois, este ano pois, teña pois, máis forza se cabe. Estamos traballando incluso pois, dende o Círculo de Bellas Artes de Madrid, con outros colectivos, como tamén cos propios centros de investigación da vila, que xa levaban afondado de sobra pois, tamén na figura, e tal, sobre todo na obra do Templo da Veracruz que temos aquí no Carballiño, que é unha pois, das grandes, pois, podese dicir, templos que exemplifican pois, esa obra de un artista pois, universal, que para nós, como digo, é importantísimo que se recoñeza, que se ligue o Carballiño no seu aniversario para que a xente tamén nos veña a visitar e, dende logo, pois, tamén que os veciños e veciñas do Carballiño tamén podan recoñecer, coñecer o templo, que hai moitos aspectos que, dende logo, pois, pasaron de largo e, como digo, tamén traballaremos con potiños, tamén pois, con bastantes colectivos e incluso pois, con personalidades como que é José Manuel Mouriño, que é unha persona vencellada pois, ese mundo do cine e da investigación que tamén pois, para nós é importantísimo que figuras do Carballiño pois, cobren relevancia pois, gracias a proxectos únicos en este caso, pois, ele tamén será protagonista deste ano Palacios que celebra o 150 aniversario do seu nacemento. E outro día asistíamos ao cumpreanos número 100 de Aurora Paz no restaurante Esclavo, rodeada da súa familia e amigos. Como non podía ser do outro xeito, esta data tan especial continuouse celebrando, onde estivemos no asilo onde ela vive actualmente. Fixéronlle unha festa para conmemorar os seus 100 anos e estivemos alí. Aurora Paz celebraba uns días atrás o seu cumpreanos número 100, rodeada de familia e amigos, e nos estivemos acompañándoa. Pero a celebración dun día tan especial non podía quedar aí. Dende o asilo Irmáns Prieto, onde ela reside, quixeron celebrar este día tan especial e prepararon unha sorpresa para ela. A súa directora, con palabras de cariño, destaca as boas migas que fixo con todos dende que está na residencia e, ademais, o participativa que é para todo. Dende aquí mandamos os nosos mellores desexos para Aurora. Como se fai para chegar estes anos? Hai que falar con Dios que é o que sabe. Eu sei que vivín moi ben todo o tempo, é que traballei moito, é que estou aquí. Estou aquí porque parti unha perna, senón non estaba. Está demasiado. Demasiado? Claro que sí. Será porque o merece? Porque non merezco tanto. Sí, muller. E hoxe estamos celebrando o cumpleanos de Aurora, que cumple 100. É o primeiro que celebramos aquí polo momento, pero este ano temos algún máis. E nada, Aurora é moi querida, leva con nós aquí desde o 2021, fixo moi boas migas co resto dos usuarios xa dende o principio. É moi participativa en todas as actividades, ela apúntase a todo,
é alegre, fala con todo o mundo, a verdade é que é unha maravilla de señora. E ademais, para ter a edad que ten, pois xa vendes que está genial. Falla un pouquiño o oído, pero do resto, de maravilla. Tamén quixeron asistir a este día o alcalde e o tenente alcalde, cos mellores desexos para ela e poñendo en valor o legado que nos deixaron a xeración de maiores que agora desfruta con estas celebracións. Bueno, disfrutando deste cumpleanos, pero sobre todo disfrutando do cariño desta xente que, gracias ao seu traballo, pois temos o país que temos. E, bueno, hoxe creo que é un día para estar con eles e para desexarles, pois é, un feliz ano, un ano cheo de alegría, cheo de amor e de comprensión, e estar aí con eles, pois, aproveitando este cumpleanos para felicitarlos a todos polo que nos deixaron e nos legaron. E xa para poñer punto e final a estas datas de Nadal, ademais de hoxe en Cabalgata de Reis, teremos toda esta fin de semana para desfrutar do Belén de Maside, unha recreación de 90 metros cadrados que este ano está dedicado á Feira do Carballiño. O Antigo Colexio de Maside acolle o tradicional Belén artesanal que confecciona María Jesús Novoa dende hai 9 anos e que neste Nadal ten unha moi especial dedicación á Vila do Carballiño. Son un total de 90 metros cadrados nos que destaca unha reproducción do Templo da Veracruz, unha escolma de establecementos comerciais de ambos os municipios Carballiño e Maside e como mención especial o emblema deste municipio, a súa feira. A autora desta extraordinaria obra de arte, María Jesús Novoa, explicounos as características desta instalación. Bueno, pois estamos outro ano máis aquí no Belén de Maside. Esta é a 9ª edición, está dedicada ao Carballiño. Este ano, bueno, quixen un pouquiño meter aí a feira do Carballiño, entón fixen maquetas novas, temos un pulpeiro, están cocendo carne, temos zapateiros, queixeiros, están ao posto do gailán aí cos queixos. Bueno, así un poquinho de todo o que podemos encontrar na feira. Está, como sempre, a Igrexa da Veracruz, que fixen o ano pasado. E, bueno, o ano pasado ya este, pois, dediquei ao Carballiño, porque hai muchísima xente que vende o Carballiño, casi todo o mundo, pois, ven, gustalle moito, e entón, pois, dedicamos outro ano máis ao Carballiño. Bueno, as novedades, pois, xa digo, son esas, a feira toda que podes encontrar por aí. Esta, pois, como sempre, temos a Clinicán, que está xa de varios anos, temos a Cafetería Roraima, temos o estanco número 5, bueno, así, entón, a ver, isto está feito casi todo, porque a xente pregúntame moito, está casi todo feito en polispán, temos algunha cousinha que feito en madeira, pouquinha cousa, os árboles e iso, que vou aproveitando un pouco por aí unha cepa ou tal, despois cartón. Está ubicado no antigo Colexio de Maside dende o pasado día 25 de decembro e pechará o día 7 de xaneiro, despois de Reis. O horario é de tarde, dende as 4 da tarde ás 7, aínda que se hai moita xente interesada en velo, pode ampliarse sen problema. Nada, eu espero que guste, como a todos os anos. Estamos abertos, abrimos o día 25, hasta o día 7 de xaneiro, e os horarios veñen sendo de 4 a 7, pero, bueno, se hai xente, pois podemos ampliar o horario. Por exemplo, onte estuvo moi ben, houve moita xente, fomos daqui case ás 9. Bueno, según vai habendo, pois, ímonos adaptando. E aí dentro, pois, tamén, aparte da zona do Carballiño, pois, temos zona de Maside, cousas por de Maside. Están, pois, introducindo o ayuntamiento, que fixen en grande. E, bueno, pois, para que a xente, pois, vai habendo cousas dun lado, é máis do outro. De nada, quero invitar a todo o mundo, pois, que veña, que disfrute. É un Belén con moito color, moi grande, ten 90 metros cuadrados, moitas figuras, máis de 2.600. E nada, pois, para que se entreteñan un pouquinho os nenos, tamén escondo cousas para os nenos, como a todos os anos. Temos un Mickey Mouse, temos un Mario,
Estamos así un poquillo de todo. Entonces, nada, pues invitarlos, pues para que vengan, disfruten un poquillo. Y estos días que parece que está un poquillo de mal tiempo, pues para tener un poquillo donde meterse, entretenerse un poquillo. E hoxe é día 5 de xaneiro e o Día Internacional da Beneficencia. Celébrase este día en homenaxe a Nai Teresa de Calcuta, que durante a súa vida foi unha das máis grandes misioneiras da historia. No seu traballo achegou axuda e paz aos máis necesitados do planeta, creando o corpo de monxas coñecidas como misioneiras da caridade. Nai Teresa morreu o 5 de setembro de 1997, data escollida pola ONU para celebrar o Día da Caridade. En 2010, os países integran a ONU poderon acordar levar a cabo conxuntamente a Axenda 2030 para o Desenvolvemento Sostible, que busca paliar a pobreza e preservar o planeta. En canto á previsión meteorolóxica, para esta fin de semana esperamos estabilidade, ceos con algo de nubes, pero xa non teremos choivas, o que repercute nunha baixada de temperaturas. No Carballiño teremos 0 graus de mínima e 10 de máxima, e mínimas que poderán incluso baixar ata un grau negativo. Mesma situación que viviremos na capital do Ribeiro.
E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta fin de semana será de José Carlos Díez, na Rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo vindeiro lunes con máis información. Disfruten desta fin de semana e desta noite tan especial de Reis. A Plataforma en Defensa da Sanidade do Carballiño entrega as 8.541 firmas recollidas para a mellora da pediatría. O arqueólogo e museólogo Felipe Senén abrirá os actos polo 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios. O asilo do Carballiño celebra o centenario de Aurora Paz rodeada de compañeiros e tamén de autoridades. O tradicional Belén de Maside, adicado este ano á Feira do Carballiño, poderá desfrutarse ata o día 7.